Bueno, buenos días a todos. Vamos a comenzar la rueda de prensa previa al partido este domingo ante Morabanca Andorra. Cuando queráis, pues empezar con vuestras preguntas a Moncho. Buenos días, si me permitís, me gustaría antes de nada empezar la rueda de prensa, pues acordándome de Anabal y su familia, a la que le queremos mandar el abrazo más grande posible. Ella es historia del Obradoiro y ha hecho muchísimo por este club, no solo con su atención, bueno, pues con su sponsorización en su momento, sino con su atención detallada, el cariño que siempre nos ha dado. Y es un día triste para todos nosotros y, sin duda, bueno, pues quería acordarme de sus familiares que seguro que lo están pasando mal y ella es y ha sido una muestra enorme de lo que significa este club para las personas, ¿no? Y bueno, pues no quiero extenderme mucho más, solo mandarles un abrazo enorme en mi nombre, en el del club y en el de todos mis compañeros. Bueno, pois Blado os primeiros días da semana non pudo adestrar polo problema que tivo nunha uña do pé que, bueno, inhabilitouno para prácticamente para camiñar, non? Onte poido facer algo con nós, poido traballar e espero que hoxe tamén que evolucione mellor e poda axudarnos en Andorra, lóxicamente. Kyle adestrou dende o lunes, superadas esas molestias no sé onllo y ven, bueno, pues está prácticamente descartado porque bueno, segue a ter moitísima inflamación no tobillo, no nocello, segue a traballar con Tomás pero é moi difícil que poida chegar a Andorra, bueno, moi difícil, poderíamos decir imposible, non tiña que ser un milagro. Sí, que outro día sí, pisáronlle a uña e houbo que estirparlla, quitarlla. E entón, bueno, pues, non é unha lesión grave, pero sí dolorosa e inhabilitante, non? Os primeiros días. Como ben che dixen, xa poido facer algo onte. E, bueno, pues, seguro que a evolución é boa estos días e poderá estar. Hablado. A ben, se le hicieron as pruebas pertinentes e correspondientes, non existe unha lesión grave, simplemente que acusa muchísima inflamación, con muchísimo sangrado, e, bueno, pues, es cuestión de tiempo que eso baje, ¿no? Entonces, claro, teniendo en cuenta que tenemos, bueno, primero no podría, no es cuestión de forzar para este partido, porque no ha podido hacer nada. Puede trotar, no puede correr todavía y esperamos, somos optimistas de cara a que la evolución pueda ser positiva de cara a los partidos que tenemos la semana que viene. ¿Las preguntas? ¿Cómo está el equipo? ¿Cómo trabajó por la semana moralmente después de que ven continuada otras que fueron de Madeira? Sí. Os primeiros días, o certo é que tivemos moitas baixas, son que non podíamos traballar ca normalidade habitual, non? Por isto que che dicía. Bueno, onte xa estábamos todos ca nova incorporación de Lluís Costa e, bueno, pois, entre onte e hoxe e o adestramento de mañán intentaremos preparar o partido o mellor posible, pero, bueno, non estamos a pensar moito no que pasou bueno, non estamos a pensar nada no que pasou en Guipúzcoa. Ahora mesmo temos tres partidos en 6 días e entón non temos moito tempo para nada máis. Facemos o de sempre. Análise para ver que fixemos ben, que fixemos mal, que podemos mellorar e punto. Mentalmente non crees que pode afectar cando chegas a un punto no Sí, home, claro que che afecta, é inevitable, pero tampouco podemos correr. Eso é un luxo, non? Non temos tempo. O certo é que o equipo enseguida céntrase na tarefa inmediata e o que intentamos facer e esquecernos, no, de iso, non?
cambio de Lluís, a súa adaptación vai ser, se todo vai normal, pois fácil? Bueno, fácil a estas alturas, non? Cando levas 30 xornadas de liga, pois a cada bagaxe táctica do resto dos compañeros é moi difícil, pero sí é certo que era un punto que buscábamos, o que teña que ser unha característica básica, non? Alguén que poidera chegar e case axudarnos de inmediato, que vai ser adaptado do avión, non? Por decirlo de alguna forma, e neste caso, bueno, pois é un xogador que xa coñece a liga, que coñece moitos compañeros, que coñece o clube, que coñece a competición e que vai a ter que facer un esforzo intelectual grande, non, para adaptarse ao equipo, sen dúbida, pero a súa tarefa, a súa labor principal é axudarnos a adestrar e facer frente a calquer contingencia que poda surdir nun posto tan específico como o de base, non? Porque ca baixa de Pepe, pois só quedan dos xogadores que podían facer, un base puro que é Albert e David, que pode xogar en dúas posicións, e entón calquer outro problema nesa posición sería gravísimo, porque non hai ninguén no clube que poda facelo. Por eso decidimos incorporar a Lluís. Como é, como definirías? Bueno, pois é un xogador, eu penso que dende o punto de vista ofensivo, un xogador que moi inteligente, con boa organización, pasador, que fai xogar o equipo, que pode anotar en diferentes situacións como pick and roll ou campo aberto, ou tiros de spot-up. Eu destacaría de él, bueno, pues a súa sobriedade, ¿no? Un xogador que non comete erros, que vo tamén no aspecto defensivo, que pode apretar. Un xogador moi correcto e dende o punto de vista táctico que nos buscábamos, ¿no? Ese xogador que poda facer xogar o equipo. Non só so vende acabar prácticamente a liga agora, senón que nos últimos anos de competir en equipos que se estaban xogando cousas. Sí, no, é un xogador con moita, pese a ser novo, un xogador con experiencia e habilidades sobradas para o posto. Andorra, despois de como arrancou a liga, a competición europea, parece que entrou unha dinámica algo máis irregular, Sí, é un... Igual que hai outros equipos que están a gañar un montón de partidos por moi pouco, non? Pois Andorra é todo o contrario, non? É un equipo que está a perder moitos partidos por moi pouco, non? Situacións alguna de auténtica mala suerte, non? Están, bueno, pois, por exemplo, nos últimos partidos que levan, me parece, nos últimos 11 que levan 5 vitórias, 6 derrotas ou viceversa, non sei exactamente, me parece que a diferencia é máis 15, non? Lógico que tiveran moitas máis victorias, pero que se escaparon un montón de partidos nos últimos momentos. Outra vez un rival que rebotea moi ben ofensivamente, que además recupera moitos balones e que pierde poucos, non? Nese sentido, outra vez un rival de moita exigencia. Sí, como bien decía Raúl, un equipo que estaba diseñado para jugar, o que está diseñado para jugar dos competiciones, ¿no? Por lo tanto, tiene jugadores de mucho valor en todos los puestos, han tenido lesiones importantes, pero han sabido cubrirlas con otros jugadores, alguno que ya había estado, pero sí, son un equipo físico, un equipo rápido, un equipo que defiende muy bien, un equipo de la Liga Endesa, ¿no? No, para nós o primeiro, non? O primeiro que o do domingo é o único no que estamos centrados, non? Logo xa teremos tempo de afrontar os outros. Por suposto que dende o punto de vista físico, tendo en conta as lesións, as viaxes e a premura dos partidos, pois temos que ter, enténdese como un todo, nese aspecto sí, pero no punto de vista da competición non, só estamos centrados no inmediato. Pois, calquer vitória, dende o punto de vista anímico, será fundamental, claro. Seguro que subirá a nosa autoestima, non? Entón, bueno, pero bueno, unha ecuación que farei cando o logremos, non? Paso que pase en Andorra, imos ter dous partidos moi importantes, xoves e sábado, non? E entón, bueno, elucubrar moito máis alá do que pode ser, non? Imos centrarnos para facer que eso seña posible. Andorra tamén é dos equipos que busca moitas organizaciones
Sí, pero a la vez sus bases son capaces de esto, pero también son capaces de asistir, ¿no? Los últimos 11 partidos de Albisí, por poner el ejemplo de base titular, y Rafa, están repartiendo muchísimas asistencias a sus compañeros, ¿no? Entonces, como buen equipo que son, tienen mucha calidad en el uno contra uno, pero son un equipo que juega como un equipo.